gracias por estar aquí nesta semana en donde non tuvemos luz do Ateneo pola festividade, pero é o primeiro acto que facemos esta semana e que está dedicado a un acontecemento dunha gran importancia histórica e realmente entra dentro dos ámbitos para que o Ateneo ten sensibilidade, todo o que ten que ver ca cultura e cos movimentos sociales e os problemas de tipo social. Realmente, para nós é un placer presentar este libro de Xurxo Lobato, un libro de fotografías, pero que é moito máis que un libro de fotografías. Hai que ter en conta que a fotografía xogou un papel moi importante, extraordinario, como documento histórico, e que hoxe o xornalismo non se concibe sin imágenes, sin esas imágenes que ilustran os acontecementos. Os que xa imos algo maiores vivimos unha longa etapa na que a verdade estivo condicionada pola ditadura, e esa verdade afectaba a práctica xornalística dunha forma clara, a prensa retorcía os acontecimentos e a veces contra a vontade dos propios xornalistas. E, desde logo, nunca se daban imágenes que desmentiran esa verdade, entre comillas, publicada polos medios. Polo tanto, eu quero destacar isto porque Xurxo Lobato, o autor deste libro, é unha persona que ten contribuído profesionalmente a devolverlle ao xornalismo a dignidade que representa o oficio do fotoxornalista e nunca, mellor dito, ese término, daquela persona que fai fotografía sobre o que acontece cada día, sabendo que esos acontecementos van a ter unha proyección moitas veces histórica e dun gran calado. No caso do acontecemento que hoxe nos reúne aquí, non hai grandes imágenes do momento por esa razón, porque non había realmente nos medios de comunicación galegos e españoles profesionales que tuvesen esa mirada de cara aos acontecementos, porque non había posibilidade de facelo. E o exercicio que fai hoxe Xurxo é un exercicio moi interesante, que é mostrar os rostros cheos de arrugas das persoas que protagonizaron esos acontecementos. Unhos acontecementos que, en realidade, vivimos todos os que temos hoxe máis de 50 anos, porque foron realmente acontecementos trascendentes para a vida política daquel momento, de finales do franquismo, para o nacimento do movimento sindical en Galicia e a potenciación do que foi este resurdir dos sindicatos na fase final do franquismo e, sobre todo, por esa tremenda repercusión humana que tuvo un acontecemento que, ao final, causou 2 mortos e dúcias de feridos. É curioso porque esos acontecementos que tuveron presencia, lóxicamente, na prensa española, pero unha prensa da que moi poucos nos fiábamos do que si eso realmente obedecía a realidade dos acontecementos ou non, pero que realmente foi un dos acontecementos de finales de franquismo que maior repercusión internacional tivo. Hai poucos acontecementos que teñan pasado en Galicia que tuvese unha primeira plana no Guardian, no New York Times, en Le Monde, é dicir, foi realmente un movimento, un acontecemento que trascendeu sobradamente as fronteiras do periodismo, podíamos decir, local ou nacional. Por lo tanto, aínda que sería ahora, pola miña parte, un pouco osado repetir e recordar todo o que pasou entre o 8 de marzo e o 10 de marzo na cidade de Ferrol, os acontecementos que envolveron a ese conflito sindical nacido no seo da empresa Bazán, temos a sorte
de contar, además de con Xurxo Lobato, con Lorenzo Fernández Prieto, que é un catedrático, como sabedes, de Historia Contemporánea, unha persona que conocida de todos nós no Ateneo, que ten liderado e lidera moitísimos proxectos de ámbito internacional, que realmente como director dese gran proxecto da memoria histórica que é Instagram, pois ten aportado moitísimas cousas ao conocemento da etapa do franquismo en Galicia e que nos vai a servir realmente para poder contextualizar mellor todos esos acontecementos que nos trae a memoria, que nos traen a memoria as fotos de Xurxo Lobato. E, por outra parte, vamos a contar con Susana Alaniz, que é a presidenta da Asociación Cultural Fuco Buxán, unha asociación importantísima na área de Ferrol e que, ademais, é realmente a promotora deste libro, que é un esforzo editorial absolutamente importante para unha entidade tan pequena e que logo podedes mercar, se queredes, porque temos exemplares desta obra que realmente recolle unha exposición que se moveu por distintas localidades da comarca de Ferrol. Por lo tanto, xa llevamos a dar a palabra a Susana para que realmente nos fale de como naceu esta idea. A continuación falará Lorenzo Fernández Prieto e finalmente Xurxo Lobato nos fará unha versión do que entende el polo libro, o sea, o que plasmou realmente a través da súa cámara nese libro. Non quixen desglosar aquí os currículos das persoas que están na mesa porque son tremendos, non habría lugar xa a conferencia. O sea, persoas como Xurxo, que é académico da Real Academia de Bellas Artes, que é ganador de moitísimos premios de fotoxornalismo, incluído Ortega y Gasset, o máis importante, que é comisario de moitísimas exposicións de fotografía, que ten fotos nos principales museos por aí do mundo, que ten unha dilatadísima obra publicada, e eu, personalmente, tuve a sorte de publicar con el 3 libros, aínda que desto xa fai máis de 30 anos. Así que, adiante cando querades. Susana. Muchas gracias. Boa tarde a todas e todos, benvidos. Coa conmemoración do 50 aniversario dos sucesos de marzo do 72, a Asociación Cultural Fuco Buxán emprendeu, xunto con Memoria Histórica Democrática, unha tarefa clarificadora, a dedicar un ano a reflexionar e tratar de explicar aqueles feitos que tiveron resonancia internacional, afondando na súa verdadeira dimensión e situar, a través dun amplo abanico de actividades, a loita polas liberdades secuestradas pola ditadura franquista que, temendo o seu final, aplicou unha represión brutal sobre as faccións máis comprometidas co valioso apoio de moitos sectores sociais, estudantes, intelectuais, movementos de base e, sobre todo, mulleres, as grandes esquecidas daqueles feitos. Aquelas persoas son hoxe o noso referente e os profundos ideais que as animaban son de plena actualidade e fannos mellores, ya que loitar contra o inaceptable e combatir a injusticia seguen tendo vixencia. Para a Asociación Cultural Fuco Buxán, a edición de Rostros da Memoria supón un triunfo sobre o esquecimento ou a revisión deste capítulo da historia coa intención de instrumentalizala, por máis que actores e feitos están hoxe perfectamente documentados. Por todo isto, puxemos toda a nosa parte para que este valioso documento sobre estas persoas dignas e o seu sacrificio se publique e difunda.
Os 30 rostros retratados por Xullo Lobato son memoria viva da loita antifranquista na que tiveron un papel moi destacado boa parte dos cofundadores da nosa asociación. Estamos a falar de Julio Aneiros, de Rafael Pillado, de José Torregrosa, entre outros referentes éticos. Pretendemos que o exemplo destas persoas generosas e valentes non se esqueza. Convén sublinhar que, para nós, a edición deste libro é un acto de recoñecimiento e xusticia e en absoluto de nostalgia. É un chamamento ao compromiso dende a Asociación Cultural Foucault Buxán. Sabemos que a memoria e a cultura que non definen como colectivo están en relación directa coa conciencia cívica, que é a que determina que as cousas mellores ou empeoren. Ocupámonos do pasado porque ten que ver co que ocorre hoxe, pero isto non sempre é doado. A tarefa vese condicionada por 40 anos de dictadura que deixaron a súa pegada política, social e mediática e seguen a marcar, en certo modo, os nosos antagonismos, a indulgencia coa corrupción e tamén a visión do pasado e os esforzos por recuperarlos. Temos que agradecer a axuda de todas as persoas que participaron nas tarefas de exposición e do libro. A de Rafael Pillado, polo seu entusiasmo ilimitado, por botar a rodar un ano de actividades conmemorativas nas que súa contribución ten sido determinante e, neste caso concreto, por implicar a Xullo Lobato no empeño. Con Xullo estamos en débeda pola súa entrega e unha tarefa non sempre doada na que non regateou esforzos nin cariño e coa que lle deu continuidade ao proxecto de Rostros da Memoria do ano 2007, que foi itinerante polos museos máis importantes de Galicia, de Saria Labau a Raúl Pillado, que decir, protagonistas relevantes daqueles feitos a quen queremos facerles pública a nosa gratitud poa súa contribución ás nosas actividades durante todo un ano sin regatear nunca esforzos, entrega e puntualidade. Grazas tamén ao resto de protagonistas e ás súas familias, a memoria de quen físicamente xa non nos pode acompañar, ao público sempre numeroso que se achegou á exposición aos concellos da Mancomunidade de Ferrolterra e rematamos con noso agradecimento pola colaboración silenciosa de tantas e tantas persoas loitadoras e anónimas que seguen no día a día mantendo e defendendo aqueles valores os que les puxemos no rostro e que son os de sempre. Oxalá que este libro, o seu valor testemunhal, sirva a causa do Día da Clase Obreira Galega na súa vitalidade e contidos e deixe pegada nas xeracións máis novas dun pasado que é preciso coñecer para non repetir. Bueno, pois moi boa tarde e un placer para min estar aquí con vostedes e con Susana e con Xurxo. Agradezo moito o convite de Xurxo, como lle agradecín tamén que contara comigo para facer un pequeno texto neste libro que sempre é un luxo, claro, porque o libro xa está feito, fai Noel, o único que ten que facer é contar ali un pouquiño e xa está, non ten que facer nada máis, non? Pero sí que quero explicar brevemente porque, en fin, non puiden participar en moitas presentacións que fixo en Ferrolterra, pero comprometeume para estar aquí e eu encantado de estar. Pero quero explicar porque me apeteceu participar en este libro, non? E é por quen, por qué e por onde, non? Por ser de Ferrol, por que contén e que o que conmemora e por que está no libro, non? En parte na emoción de Susana agora xa se entendía tamén. A verdade é que isto é unha continuidade dunha idea de Xurxo, unha idea feliz, coa que colaboráramos xa tamén na época do proxecto Nomes e Voces, ao que se refería antes o
o seu grupo Instagram, pero o que mantén aquel proxecto. E Xurxo, que sempre ten ideas así súas, claro, de fotos, non vai ter outras, fixeron unha exposición maravillosa, que eu creo que é do que millor se vai recordar daquel proxecto, aparte dos nomes e das voces, non? Unha exposición que se chamaba Os rostros da memoria, onde fixe un traballo impresionante de xente que hoxe xa todos morreron, evidentemente, pero que eran os que viviran o 36, non? E a verdade é que aquela exposición, en fin, recordarase, eu seguirei recordando, porque na presentación que se fixo en Madrid foi todo un acontecemento, pero en xeral foi un acontecemento, porque as fotos son as de Xurxo, pero as caras eran as deles, e non había que contar nada máis. O sea, a foto xa decía todo, non facía falta texto, non? Solo o título. Rostros da memoria, 1936, xa estaba. E este libro, bueno, el planteou un pouco como unha idea traída de aquela, pero que efectivamente, ademais, de alguna forma permite concretar algo que moitas veces nos preguntamos os historiadores, non? Cada vez máis nos preguntamos conforme pasa o tempo. Miramos tanto para o 36 que ao final consiguen que non miremos para o 72, para o 74, para o 75, para o 76. E nos vai pasar o de sempre, que logo dentro de 20 anos diremos ai, non lle fixemos unha foto a aquel, nin entrevistamos a aquel outro, e aquela señora que tanto fixo non sabemos o que nos iba a contar. Bueno, pois estamos nesa. Eu creo que a mirada de Xurxo, en fin, está por aquí tamén un amigo que vai traballar, xa traballou na historia oral do 36 e agora vai traballar, por certo, na historia oral da transición, no? O amigo Mark Wouters. E, bueno, é dicir, non é que sexa o momento, é que é o momento preciso de facer eso, non? Pero, bueno, o libro fai memoria, e a memoria sempre ten apelidos, moitos apelidos, pero é importante saber que apelidos lle poñemos e que apelidos ten, non? Porque esta é unha memoria do antifranquismo, unha memoria do movemento operario, que, en fin, que hoxe parece que non existiu, non? Ou que non existe, salvo en Francia, pero sí que existe, e existirá máis, non? Porque tamén os que fan algoritmos cobran un salario, aínda que nos pareza que non, e tamén son despedidos, aínda que logo encontren traballo, non? É unha memoria dunha cidade e dunha terra, dunhas persoas, dunhos homes, dunhas mulleres, que convén citar, non? Vou citalo porque Saria Labau, por exemplo, que foi citada, foi unha valenciana que veu para Ferrol porque a súa parella facía a mili e quedou. Foi profesora de física no colexio no que eu estudiei, na Jorge Juan de Xubia, militante do PC de comisións, e foi fundamental naquele momento e para sempre. E unha institución ferrolana, non? Antonio Martínez Zaneiros, bueno, foi o crego que fixo a ceremonia, que sufriu a multa, que logo foi alcalde de Narón, que foi diputado do Partido Socialista Galego Esquerda Galega, en fin, que aínda vive, aínda que está moi maior e un pouco deteriorado física e mentalmente. Xosé Loureiro, irmán de Ángela, amiga miña, que tamén escribe neste libro. Fina Varela, un prodixio de muller, a que eu non conocía daquela, pero sí conocín despois, recentemente. Alfonso Tellado, que era o árbitro dos meus partidos de baloncesto. Claro, é dicir, que estamos falando de persoas, de xente normal, non só traballaban a Estano, era dirixente neste caso, do sindicalismo nacionalista, logo foi dirixente da CIGA, e incluso conocido porque apareceu moitas veces no programa de Buenafuente durante unha temporada, porque un tipo moi simpático. Xente normal, pero que cando tuvo que facer o que tuvo que facer, fixo. E estuvo na cadea e pasou meses e pasou uno mal, non? O sea, unha memoria da democracia. O sea, non só do antifranquismo, non só do movemento obreiro, non só dunha cidade e dun tempo, sino tamén da democracia, non? E non de traer a democracia, non. O sea, xa pasou, xa levamos moito tempo de democracia e eu creo que unha reflexión sobre isto é importante, non? A memoria sempre é disputada, porque cada quen quere ter a súa, e os que ganan quere ter a dos que ganaron, e os que perden intentan pelexar pola súa. Pero aquí gañou a democracia. E iso nos leva a unha reflexión, que farei despois. Quen está aquí? Aquí, bueno, pois, incluso se pode discutir quen está quen quixo Xurxo, con un criterio que eu comparto e avalo, ademais, non? É dicir, pero sempre se pode discutir porque está este non o outro, inevitablemente, porque está esta muller e non aquela, non? A memoria sempre é política, inevitablemente, porque, ao final, se fixa un relato colectivo, como é o caso, pois é política, faltaría máis, non? E a reflexión é quen lembra o 72 e quen non o lembra. E por qué? E eu creo que aquí, se o 72 forma parte dunha memoria democrática, que forma,
Tamén temos que facer todos un esforzo que sexa algo máis que unha memoria sindical, que unha memoria dunha cidade, que unha memoria do antifranquismo non, sempre será unha memoria do antifranquismo, que unha memoria parcial, non? Porque eu creo que temos que aspirar, e eu creo que o libro, este libro, esta idea axuda, non? A que sexa unha memoria de todos, unha memoria institucional, unha memoria da democracia, non? Facer daquela memoria unha memoria da democracia e unha memoria democrática eu creo que debería ser un traballo de todos e un objetivo do libro, non? Outra cosa é que non todos salen nas fotos, pero é outro problema, é un problema da historia, non é un problema da memoria, nin é un problema do presente. A memoria democrática do presente é a memoria do 72 en Ferrol, e iso só pode ser así, e así debe ser recoñecido. Ainda que nos sigan vendendo que hai memorias divididas, non pode habelas. É dicir, a memoria democrática só pódese discutir a historia, e debe discutirse en democracia e historia. Tamén a memoria debe discutirse, pero o que digo é que temos que discutir para que a memoria democrática sexa esta. Non vai ser a do capitán da Policía Armada, non? Que estaba ali. Eso é o que quería decir. Nada máis. Boas tardes, grazas por virdes. Agradecerlle ao Ateneo de Santiago que nos acolla coa xenerosidade habitual, o amigo, agradecer as palabras do amigo Xosé Ramón Pousa, que somos, efectivamente, coautores dunhos cantos libros de outras temáticas, pero bueno, aí está. Agradecerlle a Foucault Buxán todo o apoio que me deu para poder facer a exposición que agora vos comentarei e polo esforzo que fan editando este libro, porque realmente é un esforzo, non? E agradecerlle tamén a Tito, como non, que este aquí presente, que colaborara xenerosamente no libro. Bueno, teño unha deuda con el, facemos un intercambio, quere que lle fan uns retratos, pero bueno, habrá que facerlos, non? En fin, Rostros da Memoria Ferrol 1972 é un proxecto que nace porque en decembro do 2021 recibo unha chamada de Rafael Pillado onde me di: o ano que ven, o sea, 2022, cúmplese 50 anos dos sucesos de Ferrol. Bueno, chamamos, dos asesinatos de dúas personas, de dous obreiros en Ferrol, e de todo a represión que a partir de aí do conflito sindical que se desenvolveu, non? Queremos, a través de Foucault Buxán, queremos que durante todo o ano 2022, non solamente o 10 de marzo, estas son palabras de Pillado, non? Que manter actividades, bueno, de distinto tipo e tal. Estamos intentando, bueno, que todos os sectores se involucren de alguma maneira, non? Dixen, bueno, pois non sei, eu como fotógrafo me involucrarei con algo relacionado ca fotografía, claro, porque outros aspectos non me vou a meter agora a facer estudios de historia e cosas polo estilo, non? Efectivamente, entón pensei, despois da chamada, dixen, que podía facer eu? Entón pensei que, lembreime do proxecto aquel que fixe no 2007, na época en que na Xunta gobernaba un goberno de coalición do Partido Socialista e o BNG, o Bloque Nacionalista Galego, que era Rostros da Memoria, de que xa avanzou algo o amigo Tito, non? Donde eu retratei a unha serie de xentes que foran represaliadas fundamentalmente pola Guerra Civil, por participar directamente na defensa da democracia, ou por ser fillas de ou mulleres de, porque a represión non era solamente por ser activista democrata, senón polo mero vencello familiar tamén era reprimir. Bueno, e fixen aquel proxecto. Entón, dixe, bueno, pois vamos a aplicar ese esquema, que eu creo que tuvo o seu éxito e a súa funcionalidade, ao tema de Ferrol, non? Ben, e así fixe, non? Tuve que buscar, a idea primeira non era facer o libro, a idea primeira era facer unha exposición, e, bueno,
non vamos a contar os recorridos por despachos e por distintos lugares para conseguir a financiación da exposición, porque financiar unha exposición ten os seus costes. Pero, bueno, resumindo, conseguimos que a Mancomunidade de Ferrol apoyara o proxecto e fixemos unha exposición itinerante polos 9 concellos que compoñen a Mancomunidade, que son Fene, Cabanas, Narón, Neda, Mugardos, Ares, o propio Ferrol, Valdoviño e Cedeira. Estuvo prácticamente a segunda metade de 2022 movéndose, e unha vez que rematou, intentei movela polo resto de Galicia, non foi moi doado, non vamos a contar detalles, pero a verdade é que non se vía así moito interese no tema. Entón, pensei que era interesante que, porque a exposición pasa, se garda un almacén, facer unha publicación para que de alguma maneira que quedara ese testimonio dese proxecto impreso como consulta e tal. E, de feito, así está esa publicación na Biblioteca da Universidade de Historia. Bueno, está, supoño, que nas bibliotecas dos distintos concellos de Ferrol. Está tamén na Biblioteca da Universidade de Castellón, onde teñen un departamento moi relacionado co tema da memoria histórica, como ben sabes, que me a pediron. É dicir, que co importante que quede como un libro de consulta ou de conocemento ao redor desto. No libro tamén non solamente hai fotos, que ora ímolas ver, que tamén hai unhas colaboracións literarias de texto, obviamente a de Lourenzo, xa fixo mención, e da escritora Ángeles Loureiro. E tamén hai un manifesto, que é un manifesto que iba acompañado coa exposición, asinado por Foucault Bouchan en Memoria Democrática. É dicir, os componentes do libro, os contidos do libro son exactamente os mesmos da exposición, só que en formato libro, como veredes agora. Este proxecto fotográfico, artístico, é unha homenaxe ás persoas que sufriron a represión do franquismo polas loitas obreiras en Ferrol e comarca do ano 1972, que aínda están vivas e son merecentes dun reconocemento público no 50 aniversario dos asesinatos de Amador e Daniel. É o momento de cumprir a débeda que temos os que hoxe disfrutamos da liberdade cos que pola liberdade, loitaron. A democracia ten unha deuda histórica con estes loitadores. Eles foron os protagonistas que axudaron a rematar coa ditadura. A democracia non veu da man dos Borbóns, como se nos quere facer creer, senón pola loita cidadán. E, se non houbo unha ruptura democrática, era porque non houbo a suficiente forza por parte das forzas democráticas e houbo que pactar cos restos do franquismo. É de xustiza que non esquezamos o que foi a ditadura e quenes loitaron contra dela. Agora que asistimos a un revisionismo histórico de blanquear o franquismo, poñer en primer termo as víctimas da represión pode axudar a que as novas xeracións non se confundan. Estes 30 retratos son só unha pequena parte da xente represaliada no 1972. Son os que poidemos localizar e retratar. Non localizamos a máis, porque, desgraciadamente, pola edade, moitos xa non estaban neste mundo, e penso que dos que foron protagonistas, desgraciadamente, en aquel momento poucos nos quedan pouco quedaron fora. Creo que quedan un par deles de personas que, por distintas razóns non quixeron ser fotografadas, e, por suposto, se respetou. A listaxe dos represaliados me veu dada despois dunha longa traballo de investigación, porque na primeira conversa que tuvera con Pillado, recordo que faláramos que o programa iba a ser como atopar a xente, canto sabía e tal, porque,
había, bueno, algúns de Ferrol sí, que entre eles se conocían, pero había moita máis xente que non sabía un pouco o seu paradero, non? E aí foi importante o traballo que, a axuda que tuven por parte de Comisións Obreiras, de Suso, de Comisións Obreiras de Ferrol, que pasaron documentación desta xente para poder localizala, teléfonos e todo isto, non? Meu concepto de creación está ligado á sociedade e debe a arte cumplir unha función social. Síntome ligado ao que defendeu Isaac Díaz Pardo e Luís Soane no Laboratorio de Formas de Galicia ou, xa a nivel internacional, o que representou o movimento da Bauhaus. A arte vencellada á sociedade. Este tipo de proxectos son nos que me sinto máis realizado como creador. Agradezolle a Rafael Pillado e Memoriam que me animara a aportar a miña visión artística a esta conmemoración do 50, bueno, xa estamos no 51 aniversario. E tamén a persoas como María Loureiro, a irmán de Ángela, o Ateneo de Ferrol, que me permitiu usar as súas instalacións como plató para poder ali realizar casi todas as fotografías, a Luís Alcalá, xerente da Mancomunidade de Ferrol, a Suso Díaz, que foi secretario de Comisións Obreiras de Galicia, que, por certo, se non pode estar aquí, bueno, por temas de saúde, e imos seguir presentando este libro en Lugo, da man da artista Mónica Alonso, e seguiremos, na medida posible, difundindo polo resto de Galicia. Ora vou a proxectar as imaxes, vamos a facer xa un comentario máis fotográfico sobre o que é o proxecto e rematar este texto que teño con aquí están os rostros da dignidade para que nunca esquezamos. Imos ver as imaxes. Bueno, isto que vedes ahora, obviamente, é a portada do libro. A portada, imprescindiblemente, tiña que aparecer a foto de Rafael Pillado, porque, aparte de ser o mentor, o que me meteu en este proxecto, era a persona que, cando fixemos o proxecto, era dos históricos do 72, era o que estaba vivo, é o que resume un pouco a través do seu retrato o que representa o libro, non? Ben, o libro leva un pequeno texto meu, que é prácticamente o que leín aquí. Esta é unha fotografía de cando se fixo a presentación da exposición en Ferrol, na Praza de Armas. Aí está Pillado sentado, xa estaba moi mal. Sabedes que Pillado morreu por unha enfermedade laboral, polo amianto, pola contaminación de amianto, porque era o que se respiraba nos ambientes, nos astaleiros en aquel momento. Unha enfermedade laboral que, ademais, a quiso convertir nunha causa importante en defensa de todas as vítimas do amianto. Bueno, pois aquí está parte da xente que participou con nós, aí está xente que está retratada, aí está Salla Dabao, aí está Torregrosa, Loureiro, bueno, toda unha serie de xente, non? Este é o manifesto de Foucault-Buchan. Isto para que vos fagades unha idea como era a exposición. A exposición era unha exposición itinerante, era unha exposición con este tipo de panéis. Eu defino que hai dous tipos de exposicións. Hai exposicións en que a xente vai a ver a exposición, as que están en museos, en salas de arte, en este tipo de historias, e hai outras exposicións, como en este caso, en que é a exposición a que vai a ver a xente. No proxecto, como decía Tito, do 2007, era un planteamento expositivo distinto. Aí o que fixen foi exposicións, os retratos das xentes, en un formato bastante grande, 150 por 100, e iban a salas de exposicións, entre comillas, nobles, e con prestixio, a museos, a espacios de arte. Por que? Porque eu quería que esas xentes, eses represaliados, ocuparan tamén eses espazos, non? É dicir, era darlles dignidade tamén no local, no espazo donde expor. Anos despois, o planteamento é diferente, estamos en outros momentos, en outras situacións. Entón, aquí o que fixemos era que a exposición salir á rúa
porque era importante que a xente común, a cidadanía, pudera tamén ver os retratos e a través dos textos saber un pouco ou polo menos informarse mínimamente do que pasou en aquel momento. E sobre todo o interés é chegar a xente nova que realmente hai que informar. En casi todos os actos estes da memoria democrática, da memoria histórica do pasado, pois, como podemos ver, estamos os que casi xa sabemos todo eso. É dicir, os que peinamos canas, os que vivimos, ou se non vivimos, pois casi vivimos eses acontecementos ou parte do franquismo. Desgraciadamente, a xente máis nova parece que menos sensible a conocer, aparte que a xente nova vira unha conferencia ou un acto destes, eu entendo, non, que é máis interesante facer o botellón, pero parece que é menos sensible a isto. Pois é moi importante que se conozca. Dai ben que leváramos a exposición a lugares todas, isto, por exemplo, esta exposición está en Arón, era diante do Pazo da Cultura, onde pasa moitísima xente, sempre buscamos lugares que fora moi de paso, na comarca de Ferrol, é dicir, para que todo o mundo tuvera a oportunidade de poder visitar a exposición. Este é o texto de Tito, este é outra imaxen da exposición, para que vos fagan idea, en este caso en Neda, de como quedaba. Eu creo que é unha exposición que funcionou moi ben, era, bastante impactante, creo que tiña o seu atractivo, non? Este é o texto de Ánxela Loureiro e empezan as fotos. As páxinas do libro, a este nivel, o libro, como podedes ver, ten un diseño moi sobrio. O diseño original do ano 2007 fixera Xosé Díaz. Este é un libro inspirado literalmente no diseño de Xosé. Xosé xa está xubilado, felizmente para él. Pero, un pouco, con o seu permiso, copiamos un pouco que era o diseño e o mantivemos, non? Entón, en unha das páxinas iba o retrato do homenaxeado e logo iba un pequeno texto, neste caso Alfonso Couce Testa, traballador de Barzán, multa de 100.000 pesetas, Dirección General de Seguridade, 2 meses de cadea. Poño Dirección General de Seguridade e non Dirección Xeral de Seguridade, porque moitos dos que estades aquí vos acordades que falábamos sempre da DGS. Entonces, é un guiño, non é que me salte aquí a lei de normación lingüística, ni nada por dicilo, pero eu creo que tiña máis sentido decir a DGS que la DXS, que sabe Dios que podía ser aquelo, non? Un coche, efectivamente. Ben, é interesante o tema, as fotografías, aquí estaba Alfonso Tellado, ese hombre, ese fenómeno mediático, a verdade que é moi simpático. Divina García Ferreño, a viúva de Ángel Porto, un home que tuvo moita oportunismo, Antonio Mesejo, Anxo Ferreiro, un sacerdote, houbo varios, pero 3 sacerdotes que foron represaliados. Un era Anxo Ferreiro, outro foi Antón Martínez Aneiros, que veremos aquí está aquí unha alumna del, veremos logo a exposición, e logo había outro sacerdote máis que non o cito porque non quiso aparecer no libro, por lo tanto hai que respetalo, pero toda a xente que localicei está no libro, é dicir, que non hai, os que non están é porque non quixeron. As características da fotografía. A fotografía, como o anterior proxecto, están feitas todas as fotos con fondo negro, fondo oscuro, están en blanco e negro, son planos, un primeiro plano, casi foto de carné. Todo isto ten un porqué, non é casualidade. O do fondo negro é porque buscaba un fondo neutro. E non quería facer as fotos nunha casa, nas vivendas dos paisanos, ou de quen fora, ou no Ateneo co fondo de libros, ou con un fondo que distraxera, non? É dicir, que nos distraera do que era fundamental, que era a mirada e a expresión do rostro. Entón, para iso, había que eliminar o fondo. Podía ser en blanco tamén, ou en gris. Puxen o do negro porque eu tamén, pensaba e penso que había que darlle un acerto, entre comillas, dramatismo, non? É dicir, estábamos vindo de xente que foi represaliada, de xente, que estuvo... Estamos falando aquí xente que recibiu multa, cárcel, tortura, que foron despedidos do traballo, xente que tiña familias, xente que tuvo que tuveron que axudar aos compañeiros, xente hubo colectas clandestinas para poder financiar, é dicir, que xente que arriscou moito, non? Entón, quería que tal. E o primeiro plano
porque non quería fazer un plano americano ou un plano xeral, porque senón nos perderíamos en ver como está vestido, como non está vestido, e cousas polo estilo. Entón, que o protagonista sea a cara, non? E do blanco e negro era tamén un pouco polo mesmo, non? Eliminar calquer elemento de distracción que a través da cor nos tercera do que era fundamental, que era a expresión. É o único que lles decía a hora de facer a foto, porque normalmente a xente, claro, cando lles vas facer unha foto sonríe, non? Normalmente a xente bota unha sonrisa, que é o habitual, non? Cando vou facer unha foto sonrío, claro. Entonces, a xente sonría e dicía, no, por favor, vamos a ver, pensar no 72. Que estaba pasando, que vos estaba pasando a vos, o sea, que che estaba pasando a ti, a cada un dos que fotografaba, no 72. E aí vos podo asegurar que cambiaba completamente a expresión. Sería interesante, sería un traballo interesante facer a foto antes, o sea, coa expresión de fotógrafo, o sea, para a foto, e a expresión que conseguín eu, que a que vedes ora, unha vez que eu lles dicía eso. Veredes aquello de que la cara es el espejo del alma, algo así, ¿no? Hay un refrán o algo que di aí, e aí variaba completamente. Bueno, aquí está presente Antón Martínez Zaneiros, que como ben dixo Tito está, bueno, hombre, non, bueno, está o home non ten, non sei se ten Alzheimer ou demencia senil ou algo, pero co permiso da muller, obviamente, lle fixen a foto porque a muller me dixo que seguramente, se el estuvera consciente que quixera participar, con toda a seguridade que quixera participar neste proxecto, non? Bueno, pois ese é o porqué un pouco da sobriedade dos retratos, non? E da temática, non? Encarna Puentes, Evaristo Vidal, Fermín Goiriz, Pepe Julio. Pepe Julio, esta fotografía, Pepe Julio tamén, fixados ben no rostro e na mirada. Pepe Julio tamén ten demencia senil ou Alzheimer, ou dicir, non se entera, non sabe moi ben. Esta foto sí que non a pude facer no Ateneo, no plató que montei ali, tuve que ir a súa casa, e, bueno, ele estaba sentado, non se podía levantar, co permiso da muller, e puxemos o trapiño este negro que levaba eu detrás, de fondo, ele estaba sentado, e me mirou, hai varias fotos, pero esta a mí me interesaba moito porque me miraba, supoño, non sei, que estaría dicindo, pero quen é este que me está facendo? Que trae aquí este flash, esta cámara? Me mirou así con unha certa, como unha interrogante. Bueno, é o que vexo eu. Ollo, o interesante da fotografía é que é polisémica, cada un pode leela como quere, cada un lle pode transmitir o que quere, que é o interesante, ademais, non? Pero, bueno, eu vos digo que un pouco que estaba aí pasando, non? Joaquín Rodríguez, bueno, en este caso pone torturado, cando pone torturado non é que os outros non foran torturados, é que xente, por testimonios deles e por outra xente que me contaron, que xente que foi realmente brutalmente torturada, non? Que foi realmente un caso, aquí está Fina Varela, que fixo mención Tito tamén a ela, non? Co seu collar feminista aí a tope, Ignacio Fernández Tojo, que foi secretario xeral de Comisións Obreiras en toda España. Aproveitei un viaxe que veu a Santiago precisamente para facer a fotografía porque non había posibilidades económicas para ir a Madrid a facerlle, e recordo cando lle dixen o da expresión, dixen, mira, pensa, ele era moi novo no 72, dixen, pensa en aquel momento, pensa o que te está pasando, vos podo asegurar que se emocionou. Non sei se a foto consigue, para min sí, porque sei o que estaba pasando, pero non sei se consigue transmitir eso, pero o home emocionouse, é dicir que a verdade que me chamou a atención un home bragado como este home. Irene Piñeiro non está aquí, verdad? No. Ah, que tal? Hola, Irene. No, que díxome que iba a vir. Alegro. Bueno, aí tedes unha dos rostros da memoria, Irene Piñeiro, que ahora vive en Santiago, e levanta. Perdona o atraco, pero si despois te apetece, bueno, queres, non estaría mal que nos contaras un pouco o que pasou con as túas propias palabras, non? Ben, Fina Piñón, José Loureiro, Irmán, bueno, esta era unha saga
unha saga ferrolana, porque o irmán de Ángela Loureiro, que participou no libro, o irmán de María Loureiro, que tamén me axudou moitísimo na produción e localización de xente, é unha saga de xentes de Ferrol. E son? Os fillos de Loureiro. Os fillos de Loureiro, efectivamente, co pai, Loureiro foi un dos máis represados, pero os fillos tamén, ainda que eran novos, non? Toda xente moi vencellada ao Partido Comunista. Hai que reconocer aquí públicamente que o movimento todo isto do 72 fundamentalmente foi un movimento de comisións obreiras e do Partido Comunista de Galicia, dicir, iso hai que dicilo, porque, bueno, ás veces parece que, non sei, eu creo que a democracia estes anos no Estado español, eu creo que foi moi ingrata, non solamente cos que loitaron contra a ditadura, sino en concreto co Partido Comunista. É dicir, eu creo que o Partido Comunista foi un dos eixos fundamentales da loita contra o franquismo. Logo, as urnas é o que teñen, o voto libre, pero eso non quita que se le reconozca que os represaliados, a xente que loitou fundamentalmente, había máis partidos, había os partidos nacionalistas, sobre todo na última etapa, había algo do Partido Socialista, o Partido Socialista Popular, o Felipe, bueno, había cantidad de... Pero eu creo que o grosso fundamental é iso. Eu creo que, gústame dicilo aquí, públicamente, que hai unha deuda que en un momento habrá que, bueno, reconocerlle hacia a xente do Partido Comunista de España. Además, podo dicilo libremente, porque, como sabedes, eu nunca estuve militando no Partido Comunista, estou en outra órbita ideolóxica, non? Por lo tanto, teño a liberdade para poder dicilo, porque non son parte interesada, entonces eso me permite en eso ser máis tal. Pero, bueno, seguimos. José Torregrosa, interesante. Lle fixeron un homenaxe fai pouco a José Torregrosa, moi merecido. José Torregrosa, no momento que detuvieron, era xornalista da Voz de Galicia. En aqueles momentos, a Voz de Galicia... bueno, iba a dicir, non é o que é hoxe, non vou entrar en eso. Era un xornal que se asociaba como un xornal que apostaba pola democracia, o sea, incluso pola autonomía, non? É dicir, un pouco era o xornal progre, non? Como despois foi o País e tal, non? Era un pouco xornal que se leía, é dicir, por un pouco, bueno, pues tiñan os directores pillado. En aquel momento non se sabía, pero era xente do Partido Socialista Popular, de Tierra Galván, xente vencellada así, incluso na propiedade, en aquel momento, Santiago Rei, bueno, pues coqueteaba así un pouco ca democracia e tal. Bueno, pues hai un detalle moi importante. José Torregrosa o deteñen e se vai interesar por el a comisaría Totora, Vitoria Armesto, Vitoria Fernández de España, non sei se vos sona, que foi... bueno, logo foi diputada, creo que do Partido Popular, de Coalición Galega, foi unha das causantes de que Fernández Albor fora presidente da Xunta de Galicia, bueno, todas as historias. Pero hai que romper unha lanza por Totora, porque en aqueles momentos, no ano 72, que ela, propietaria da Voz de Galicia, en vez de botar fora a Torregrosa, bueno, propietaria non, copropietaria da Voz de Galicia, en vez de botar fora e despedilo, como a mellor se faría hoxe, a mellor, pero en aquel momento foi interesar personalmente a comisaría por él, non? A mí, esas cousas eu creo que hai que dicilas porque a verdad que, bueno, pues a xente tamén en estas situacións tamén se retrata, non? E hoy Totora, a verdad que retratouse positivamente, non? José Villar Vergara Pepolo, Manuel Díaz Montero, Paco Rodríguez. Bueno, alguén dirá, coño, é que foi aquí Paco Rodríguez, o dirixente da UPG. Ben, eu tamén o dixen, cando me pasaron o listaxe, a xente de comisións obreiras, viñan os nomes de cada persona, e os cabos de Bazán, Dastano, tal, Francisco Rodríguez catedrático. E digo, Francisco Rodríguez catedrático, e conozco un que é catedrático. Entón os chamo, digo, oye, pero este, sí, o do bloque e tal. Dixo, que curioso e tal. Bueno, non sabía tal. Bueno, pois Paco Rodríguez está, non porque estuvera vivindo en Ferrol, non porque fora traballador da Dastano en Bazán, era profesor en un instituto de Ourense e ali foron por el. Cando a policía chegou ao instituto a detelo, el pensaba que o estaban detendo e dice, coño, nos cacharon porque a xente do UPG en Ourense fixera a víspera da súa detención pintadas de solidaridade co de Ferrol, non? Entón, el pensou que alguén os vira de noite que os denunciara, nos viren a por min e tal. Non, que va, viran a por el
porque estaba nunha lista de rojerío e, yo que sei, nacionalista e estas cousas que tiran en Ferrol e foron a por todos, como foron tamén por Xan María Castro, que non está vestido en representación. Sí, pero na cárcel en unha charla, unha charla. Efectivamente. Bueno, pois como Xan María Castro, que vivía na Coruña, era bancario, era de meu barrio, de Coruña, de Monelos, sempre presumimos os de Monelos. Bueno, estaba ali e foron por eles. E dicir isto, ou o caso de Marisa Melón, que, por certo, Marisa Melón tiña que retratala porque estuvo tamén represaliada por este tema e ela non quixo por razóns que non venga a un caso, non quixo, pero tamén estaba previsto que estuvera aquí. Bueno, isto nos dá unha idea un pouco tamén do que foi a represión. É dicir, a represión non era solamente aos obreiros, os traballadores de Bazán en aquel momento, ou da Stá, non, era a todo o mundo que se movea. É dicir, lles deu un pouco de pánico, 2 mortos, a prensa internacional falando, a Marina con un destructor ali na boca da ría. Bueno, foi unha situación realmente moi tensa en aqueles momentos. Era xa o tardofranquismo, Franco xa estaba así un pouco mitad no hospital e mitad tal, e o Borbón xa estaba empezando a roubar, o sea que a situación xa estaba así un pouco tal, non? Bueno, Ramiro Romero, Ramiro Tenreiro, Raúl Pillado, irmán de Rafael Pillado, Ricardo Aneiros, Saria Labao, unha muller que, efectivamente, como dicía Tito, veu da Comunidade Valenciana, se integrou perfectamente fala un galego estupendo, por certo, se integrou perfectamente en Galicia. Suso Díaz tamén me axudou bastante, fora secretario de Comisións Obreiras, me axudou bastante tamén a hora de conseguir localizar a xentes que viviron aquel momento os sucesos, non? Me axudou bastante. Xan María Castro, que está na cárcel, volveu ali. E Leonardo do Pico, esta última foto que fixen, xa estaba prácticamente o libro, xa estaba na imprenta, prácticamente, dicir, estaban xa con últimos toques de diseño e tal, e Leonardo do Pico vive en Xixón, foi salí, e claro, ir a Xixón, bueno, pois tiña as súas cousas, non? Entonces, conseguín, dixo, non te preocupes, non venes por aquí, porque sei que non tedes moito orzamento e tal. E como vou bastante por Coruña, por Ferrol, un día que poda, quedamos e tal, efectivamente, quedamos un día na Coruña e ali lle fixen esta fotografía, porque el, obviamente, eu, todos, e Fucubuxán, teníamos moito interés que Leonardo do Pico tamén estuvera, non? E foi o que fixo que tuviéramos as 30 personas, non serían 29, non? Manuela López García, unha reconocida activista tamén en Ferrol. E logo, esta listaxe de Fucubuxán son, para que quede testimonio que, obviamente, retratamos aos que estaban vivos no momento das fotos, pero que había moitísima máis xente que foi represaliada, como ou os 2 mortos, e logo a listaxe que hai de feridos e contusionados. O sea, que o libro, inda que é un libro, como podedes ver, un libro en proxecto fotográfico, realmente tamén, bueno, pois ten unha pequena, mínima documentación para comprender un pouco o que pasou en aquel intre, non? Este é o libro que presentamos hoxe. Solamente deciros que o tedes aí á venta pola módica cantidad de 14 euros, o sea que hai que axudar a esta xente que fixo ese esforzo, e agora supoño que estamos abertos a que calquer tipo de preguntas, testimonios. Se Irene viniera aquí bueno, non sei se estou forzando moito, se non che levan o micrófono, se pudieras contarnos un pouco algo das túas vivencias en aquel momento, sería interesante. Bueno, naquel momento, pois, foi unha desfeita. Así? Sí. Xa uns meses antes, non recordo canto tempo, houbera unha redada porque detuveron a 2 ou 3 e un cantou todo o que sabía, a moza entregou a propaganda e detuveran a moitísima xente. Moita xente foi a cadea. E, bueno, despois xa enseguida veu a folga de Bazán. E, claro, ese día foi terrible. Ti non traballabas en Bazán, traballabas no comercio. Eu estaba en comercio.
Entón, pois, claro, en comercio éramos moi novas, as poucas que estábamos, e non había onde colocarnos, entón, que facíamos? Bueno, pois, o típico, ir ao cine, a todo o que se facía, todo o que facía o partido, pois se colaboraba, despois, pois, sotavillas e cousas así, pero... E, bueno, o 10 de marzo foi terrible, porque xa a víspera fora, xa levaban 2 ou 3 días a xente, os obreiros pola rúa, e foi como unha guerra. Perdona, eu fui traballar e encontrei con unha compañeira, unha amiga que tamén iba a traballar, que era veciña de Toxo, de Ignacio. E entón, pois, xa chegamos á Plaza de España, xa estaba ali, bueno, estaba Mela Carboeira, que foi un personaxe moi, non sei, oíchedes falar dela, seguro que está nas listas, que era veciña miña, e ali estaba no quiosco da Plaza de España que o que tiña o bar ali non quería pechar e pechoulle ela a narices, vamos. Bueno, entón nos dixemos, bueno, que facemos? Vamos para casa, porque aquí non. E fomos para casa e, curiosamente, dixen, mira, vou parar un coche, porque aquí aparece a poli e pode facer calquer coisa e tal. E parei un coche e dixen, mira, nos podes levar hasta aí a estas casas da Bazán? E dice o tío, sí, veña, subide. E levounos. E despois, cando me detuveron, un poli... Bueno, cando te interrogaban e tal, dixen, no, si, eu cheguei á Plaza de España e marchei para casa. E máis, parei un coche e levoume hasta estas casas da Bazán, que é onde vivo eu. E dice... E que coche era? Dixe, pois non sei, creo que era un 850. E dice, o coche de pillado. E dixe, como coche de pillado? Pero en ese momento me dou conta de que era a mesma color que o coche de pillado, que era un color rarísimo, era un color así, raro. E eu, no, como... Bueno, total, que xa foi o interrogatorio, xa estuve ali, ese día mismo xa entrou Mela, estaba tamén preso na celda do lado, non me sale o nombre, o do bloque, o de UPG. Paco Rodríguez, sí. Estaba con Suso Díaz. Pois mira, non... Suso Díaz me comentou, por certo, que curioso. Non sei se coincidimos, sei que tamén estaba Cochón. Sí, Cochón, efectivamente. Estaba Cochón, porque a mí os guardias, non sei, claro, era nova, e dicía, queres salir? E me tiñan ali no cuarto onde estaban eles, e había unha ventana, eu estaba ali, nada, mirando pola ventana, e entón saleu Cochón, e lle diron as cousas que che quitan cando entras e tal. E, bueno, e despois xa a min deixáronme salir, porque, bueno, eu o que tiña claro era que non iba a falar, a non ser que me puxeran descargas eléctricas, porque, claro, falaba un e xa era terrible. Xa empezaban a buscar a todo Cristo, e nada, soltáronme, e había, cando salimos, pois xa pasaron poucos días, pero ali oíanse que lle estaban pegando a xente, que era unha experiencia terrible, terrible. E, bueno, e encima que a maioría da xente que non apoiaba nada, eu empecé a traballar outra vez ali, tiñas que oír cada comentario da xente que era, vamos, que te poñía os pelos de punta. Home, había xente que tamén colaboraba, aínda que non estaba metida no partido e tal, pero apoiaba e colaboraba, pero a xente de a pé, porque Ferrol era un sitio moi polarizado, moi de esquerdas ou moi de dereitas, e despois había xente que, bueno, non se metía, pero
tiña a súa ideoloxía, non? E terminou así, a xente na cadea, moitísima, bueno, e un dos días fun eu cunha amiga que tiña ali ao pai, e que era un enlace sindical, e, bueno, xa estaban ali todas as mulleres con os nenos e tal, pero eu non entrei na cárcere, pero creo que era terrible, terrible. E despois deso xa, eu marchei para Madrid. Eu tamén era menor de edad, porque daquela eras aos 21. Eu tiña 20 aínda, creo, 19. E aí tiñan, e curiosamente tamén, o sistema machista, pois as mulleres sempre nos trataban de outra maneira, porque a Miramontes, por exemplo, lle diron unha paliza na anterior, creo que foi na anterior detención, que a muller que casi non o recoñecía cando chegou ao hospital, ao xulgado, e entón ele ainda me contou a Anxela que lle dixo: Fina, non chores porque non falei, conseguí non falar nada. O sea que era terrible. Moitas gracias polo testimonio. Temos aínda tempo para algunha pregunta máis, se hai alguén que... Adiante. Sí, bueno, estender as disculpas de San María Castro, que efectivamente teña un compromiso anterior de unha charla na cárcel e non podía chegar a tempo. San María preside a Fundación de Marzo ligada a Comisións Obreiras e nos, en todo caso, agradecer a publicación de pezas como estas, porque creo que contribuyen a dignificar os valores polos que se loitou naquel momento. A mí me gustaría resaltar algunhas cuestións. Antes, Xosé Ramón facía referencia pois a que a prensa daqueles tempos, a pouca que se facía eco dos acontecimentos, dos sucesos daqueles tal, aparecían pequenas reseñas da prensa, pero fotografías é dificilísimo. Nos publicamos o ano pasado un libro tamén con motivo da conmemoración dos 50 anos dos sucesos de Ferrol, pero tamén do que sucedeu ese mismo ano en Vigo, en setembro, que foi unha folga que durou casi 3 semanas e que paralizou totalmente a cidade, e efectivamente fixemos un repaso da hemeroteca e prácticamente non hai ningunha fotografía. Os periódicos daquela apenas tiñan fotógrafos en nómina e a veces botaban man pois de algún outro aficionado. As únicas 3 fotos que están no noso arquivo sobre os acontecimentos de Ferrol, pois casualmente están sacados por un aficionado desde a ventana da súa casa e son escasamente os únicos documentos gráficos prácticamente que hai dos sucesos de Ferrol en aquel momento. De todas maneiras, a mí me gustaría, claro, hoxe vemos estos rostros e me parece moi interesante o labor de facer este libro no seu momento, pero quizá nos oculta un pouco algunha realidade que a mí me gustaría chamar a atención. Ahora son maiores, bueno, e algúns moitos amorreron, pero é que Pillado no ano 72 aínda non tiña 30 anos e Toso non chegaba aos 20 e non só eso, sino que ademais Pillado en aquel momento, non vou estenderme moito, pero xa se estaba producindo un relevo nos delegados sindicales das últimas eleccións sindicales aí. Manolo Amor era aínda máis novo que el. Quero dicir que todo isto foi o compromiso de moita xente, pero que era nova en aquel momento. A veces é difícil topar o enlace e a conexión coa resistencia antifranquista desde os finales da guerra e demais, pero toda esta xeración, sobre todo a partir dos anos 60, surde de novos movimentos e de xente moi nova e que se arriesgou moito e que, desde logo, eu creo que merece o reconocimento do seu labor e no que contribuíron a traer a democracia en este país. Sí, totalmente de acordo contigo. Este é un libro que é un proxecto dun fotógrafo desde a actualidade, é dicir,
hai tanto por Foucault-Champ como por vos, como polo departamento de... O sea, hai moitos estudios suficientes para conocer, para saber o que pasou en aquele momento tal. Eu non pretendo eso, eu non pretendo... Sería interesante tamén recopilar fotografías, porque é posible... Pero, bueno, non sei, iso xa meterse moito... Non, pero é posible que houbera máis fotos de algún fotógrafo histórico de Ferrol, daquela época, pero aquilo estaba moi pillado pola Marina, polas forzas do régimen, entonces esas fotos... Aparte que as fotografías... Perdona que me estende. As fotografías tienen un peligro. En la Comuna de París foi onde por primeira vez se utilizou a fotografía para reconocer os comuneros e ir por eles, e detelos. Bueno, en todos os conflitos... O sea, a fotografía é unha fonte de documentación para ben e para mal. A miña tía aboa, entre outras cousas, hai unha fotografía que aparece en Villafranca do Bierzo, dun meeting, estaba ali miña tía aboa, ali, bueno, con sus historias e tal, e moita da xente que aparece en esa fotografía foron despois paseados. O sea, a fotografía... Entonces, as fotografías de Ferrol, é posible que haya fotografías que alguén as tiña agochadas ou que outros as usaran para en colaboración. Pero, bueno, eso aproveito para lanzar isto. Sería interesante facer un traballo de investigación sobre o tema das fotografías. En xeral, do franquismo non hai moitas fotografías. Están a famosa carga deste fotógrafo catalán, nunca me acordo, bueno, que inspirou a obra de Genovés, están aquelas fotos a cabalos grises na Complutense, pero non hai tampouco, no tardo franquismo sí, pero xa incluso dos 60, cando empezan as primeiras protestas con Grimao e todo aquilo, ou de Asturias, que non hai prácticamente fotografías, non? É dicir, que non hai... Eso é interesante, o da fotografía, é dicir, facer unha investigación sobre a fotografía como documento antifranquistas, sería interesante. Pero, bueno, non me vou enrollar que fala xente que... Aquí hai unha... Disculpa, Xulis, hai unha persona que foi alumna de Antón Martínez Aneiros. Non sei se querrá falar, creo que non quere falar, pero sería interesante por eso. A ver. Bueno, nada, os meus recordos son de unha adolescente de 12 anos que estaba no instituto afilial e de repente, pois, sácanos da aula. Bueno, sácanos non, miramos para o patio, ese instituto ten un patio interior, e empezan os rumores de que algo está sucedendo na cidade, e de que non hai autobuses. Eu vivía na periferia de Catabois, a 3 kilómetros. Entón, nada, saímos do instituto con un medo horroroso. A mí se me quedou grabado ese medo no corpo, non? E empezamos a andar e algunha compañeira empezou a chorar porque tiña o pai en Bazán. Non era o meu caso, non? E nada, fomos andando ata Catabois e a cousa quedou aí porque, claro, eses 3 kilómetros a min gaillágome de todo o que sucedeu. Non teño nin idea. Ou como, bueno, unha adolescente de 12 anos non souben o que pasou ata que, sí, pasou o enterro, porque vivo cerca do cementerio, non? De Amador e Daniel, e logo non sei se foi ao día seguinte que volvimos ao instituto, ou sería 2 días despois, e encontreime que non tiña profesor de religión. O meu profe de religión era Antonio Martínez Aneiros, que é unha persoa que respetábamos moitísimo, e aquelas eran unhas clases de religión moi diferentes, non? E, bueno, a verdade é que estábamos tristes, esa tristeza de dicir, pero onde está o noso profe de religión? Queremos o noso profe, non? E nada, veu un sustituto e nada máis, o recordo quedase un pouco aí, pois non teño a vivencia de outra xente que era un pouco maior, pero sí esa admiración por ese profesor, o que vin hai, o mellor, 5 ou 6 anos, falei con él, e nada, sinto que este neste estado que non sabía, pero bueno, que era un home sensibilizado co que sucedía e que as súas clases non pasaban desapercibidas. Eu recordome neses pupitres con 40 alumnas, porque era un instituto femenino da filial, e escoitábamolo con un respeto, bueno, con moita admiración. O sea, teño esa imaxe deles que vindo no encerado e un pouco falando da sociedade, de problemas, bueno, aí había algo que nos, bueno,
descoñecíamos. O sea, na familia non se falaba de nada deso e bueno, ainda que na familia si teño casos de represaliados, de un tío que estivo 9 anos no cárcere porque pillou o levantamento en Asturias e precisamente ese home morreu dun accidente laboral en Astano, un día antes de marchar para Venezuela. E a miña avoa, eu recordo tamén de que a Franco non o podía ver, nin de broma, e cando veu, porque veu inaugurar o colexio chamado na época Carmen Polo, un colexio na época, decíase, de subnormales, perdón, pero que era así, e entón asfaltaron a estrada de Catabois, eso sí, que estaba chea de baches, e ese día, pois, sí que a miña avoa non saiu de casa, e eu de lonxe, o coche pasou por ali, coa súa dona, e, bueno, teño recordos tamén do practicante brindando con champán cando morreu Franco, e Felipe era un home que era o noso médico, bueno, non sei se militaba no Partido Comunista ou non, e, bueno, na miña familia hai sindicalistas como Emilio Pantín, e, bueno, comisións obreiras, e, bueno, unha cidade moi elitista, por un lado, eso que sentíamos as nenas cando paseábamos pola Rúa Real, non? Pero, por outro lado, aí estaban os obreiros e os emigrantes, porque na miña familia, dos irmáns de meu pai, estaban Argentina, Brasil, Venezuela, Cádiz, etc. Así que, bueno, para min é importante, bueno, escoitar isto e creo que xa falei demasiado porque son moi tímida. Moi ben. Moitas grazas pola intervención. Algúnha pregunta máis? Ou alguén que queira intervir? Un momentiño que lle traigo o micrófono. A ver, eu vivía en Ferrol, nas casas de Cachaza, que quedan xusto enfrente da Avenida das Pías. Entón, pois, ali foi onde dispararon. Entón, nas nosas casas estaban os impactos das balas, quedaron nas paredes, non? E eu cruceime ca manifestación, porque eu iba cara á Escola de Magisterio, eu estudiaba Magisterio, bueno, aquel Magisterio que podíamos estudiar nas mercedarias, non? Eu estudiaba ali. Entón, cruceime ca manifestación e cando cheguei a altura das casas de Cachaza, das últimas, vin as balas, pero vin o sangue no chan. Eu, eso sí que nunca o esquecí. Porque eu tiña 18 anos, pero nunca non vivira unha situación así, de represión, nem de nada disso, non? Entón foi moi forte para min ver aquel sangue e saber despois, porque eu continuei a viaxe, foi unha escola de magisterio, cando cheguei ali, dixéronos que cerraban a escola e que marcháramos, e cando volvín, foi cando me dixeron que ali mataron a dos traballadores. Entón, aquel sangue era dos traballadores que morren. Entón, eu eso, digamos que quedei impactada, co tempo souben de que iba, eu tamén son sobriña de Celestino Llano Cotrofe, que está na lista dos represaliados, morreu nun accidente de tráfico despois nos anos 80, pero, bueno, sí, tamén son dunha familia moi, bueno, un poquinho de todo, pero máis de socialista, sobre todo o Partido Socialista, non do Partido Comunista, pero sí do Partido Socialista. O meu avó, que tamén era de Baracaldo, pero veu a traballar ao Asteleiro de Ferrol, e todos os 14 de abril poñía unha bandeira republicana, e cando pasaron, bueno, despois da guerra, pois seguramente algún veciño contouno, botarono do traballo, tiña 9 fillos daquela, quedou sin traballo. Entón, bueno, pero eu, sobre todo, do 10 de marzo, é algo que nunca máis me esquecín. De feito, en algún momento escribín un poema sobre iso, porque non quería
non quería esquecelo, solamente telo solo na memoria, senón telo tamén por escrito de alguna maneira, non? Bueno, era iso o que vos quería comentar. Gracias. Algunha intervención máis? Mira, ¿puedo hacer una Sí, acotación? A iniciativa de Rafael Pillado, Foucault-Buchan y Memoria Histórica Democrática está juntando firmas para quitar el monumento 10 de marzo donde está ubicado ahora, porque ahí no sucedieron los hechos. Los hechos sucedieron donde está la puerta. Es algo que va a costar muchísimo que podamos lograr hacerlo, pero no vamos a ceder ni a dejar de hacerlo, seguimos juntando firmas y exigirle, por supuesto, al gobierno de Ferrol, el Ayuntamiento de Ferrol, de que cambie ese monumento de sitio, porque no es el verdadero. Claro, y quería otra cosa en cuanto a las fotos y todo eso que se habló. Recuerdo que cuando se hizo la película 10 de marzo, iniciativa también de Foucault-Buchan, que su director es Roy Callao, justamente nos comentaba la dificultad que tuvo a la hora de conseguir fotografías y documentos de periódicos de esa fecha, que no habían, evidentemente no habían teléfonos de estos, como podría ser ahora, que cualquiera sacaría fotos en el momento, en aquel momento no. Entonces, a ellos les costó muchísimo, muchísimo conseguir material para la película. Bueno, pois, se os parece, damos por concluído o acto, deixando un tempo tamén para que Xurxo poda firmar os libros, e agradecerlle a todos vos a presencia, por suposto, ao autor do libro e aos que forman parte da mesa por estar hoxe aquí, e esperemos que isto contribuya a refrescar a memoria. Moitas gracias.